Esta vez o Río Natura Monmús entrou ben no partido, grazas ao acerto no tiro exterior. Pepe Pozas e Alberto Corbacho mantiveron a igualdade no marcador. Os santiagueses tiraron máis de 3 puntos que de 2, o cai todo ao contrario. O seu xogo interior e o dominio do rebote foi clave na súa vitoria. O primeiro cuarto acabou cun parcial de 21-16. No segundo... Hai un ciclón que é o equipo aragonés que nos pasa por encima en todos os aspectos do juego, tanto ofensivamente como defensivamente. Con un cúmulo de pérdidas en moi pouco tempo, rebotes que perdemos, que hace que a diferencia, bueno, pues se dispare a la que se disparou, ¿no? A 16-18 puntos. Neste tempo, o Rodoiro encaixou un parcial de 18-0. O Cai dominou todas as facetas do xogo con canastras de todas as cores. A volta do descanso, a baixa inicial de Pavel engadíose a Demasi Cleaver cunha escordadura nun dos seus nocellos. O Obradoiro conseguiu a base de triplas a chegarse a 8 puntos, pero en ningún momento deu a sensación de poder voltear o resultado. O final derrota por 82-74. Despois de 10 xornadas, o Río Natura Monbús ten 5 triunfos e 5 derrotas. De momento, a pista do Cai Zaragoza segue sendo intocable para os santiagueses. Nin sequera a mellor versión de Corbacho puido propiciar un triunfo do Obradoiro en Terras Mañas. Corbacho acabou con 24 puntos, 19 de valoración, pero o equipo perdeu por 8, 82-74. Pavel Pumpla cunha lumbalxia non puido xogar. E Maxi Cleaver mancouse nesta acción que van ver de seguido. Os hermanos sufriu unha recaída nas molestias que xa arrastraba no seu nocello. Con todo, confíanse en que Pavel e Cleaver poidan estar para recibir a próxima fin de semana estudiantes.